O caso Fuenlabrada é un episodio negro e vergonzante, absolutamente impropio dunha democracia madura no século XXI. Empeza coa irresponsabilidade inaceptable de trasladar a un equipo de xogadores con 6 positivos confirmados saltándose todos os protocolos sanitarios de obrigado cumprimento. Continúa coa deturpación da competición, con grandes danos non só para o Deportivo, senón tamén para toda a cidade. Prosigue coa perseverancia nas irregularidades e nos comportamentos delictivos. O trato de favor, a falta de respeto constante, a prepotencia de quen se sinte inviolable e a marxe de toda a lei e de toda a ética. A actitude obstruccionista de la Liga no esclarecemento dos feitos, a manipulación das forzas de seguridade e o abuso de autoridade na detección de Álex Bergantiños. A cobardía, sí, cobardía do Goberno de Madrid mercadeando dende o Consello Superior de Deportes cun proceso inxusto, sen castigo nin sanción e que rexeita a reparación tanto ao deportivismo como á cidade. Que lle pasa? Que lle pasa ao PSOE coa cidade da Coruña? Apoiamos esta declaración unánime do Pleno, pero non podemos deixar de ser críticos pola improvisación dos últimos días, malia que a Alcaldía ten unha proposta de declaración institucional da Marea Atlántica dende o 22 de xullo, dende hai máis de mes e medio, pero somos críticos tamén porque nos entendemos que dende o Goberno non se actuou con boa fe, porque aquí, en realidade, o que estaba en discusión era quen se sacaba a foto. Entendemos que non é positivo para a cidade que dende a Alcaldía se traslade unha división inexistente neste pleno, pois estamos todos de acordo en que o caso Fuenlabrada é gravísimo. Hoxe vimos aquí, en realidade, a falar do deportivo, do deportivismo e da cidade, que non merecen padecer as miserias da política raquítica. Procede, certamente, unha resposta contundente e unánime desta corporación. E é un orgullo pedir o apoio que merece, xogue onde xogue, que merece máis que nunca. Moitas gracias.